Bueno, chámame Miguel, son un inspector do Espírito Santo, levo traballando nesta estación casi 7 anos, xa 7 e medio. Estou aquí con Genaro porque me vai contar unha lenda do seu pueblo que é Mugardos, unha aldeíña que hai aí na ría de Ares. A ver, entonces que? Como empeza esa historia? Entón, a lenda consta do seguinte. Os pescadores, pois, apareceselle a un de Mugardos, entón encontra a serea nunha rocha dunha destas illas. Daría uns días, volve a encontrar, entonces intenta falar con ela e pídelle que volvan máis veces, non? O sea, que quere volver a vela. Este home, que era un tal Mariño, pois era un home con moita paciencia e moi habilidoso, e vaille sacando as escamas unha a unha, co cual se encontra coa sorpresa de que quedan unhas pernas longas e bonitas. Bueno, unha vez que aparece esta señora tan fermosa e de cabelos roivos, pois proponlle casamento, e casan, e teñen descendencia, e siguen vivindo en Mugardos, e pois traballando na pesca, e pasan a vida, ou unha parte dela, pois recorrendo outra vez as mesmas praias donde se habían conocido, e rochas e tal. Nun determinado momento, pois, el morre. A partir de aí, ela non volve a ter contacto con ningunha persoa humana. O que se conta é que, de vez en cando, algúns pescadores oían certas melodías por esa zona, en donde se supón que era as cancións que ela solía cantar, pois, xa na súa xuventude e no seu namoramento. A ver, e de cando é esa lenda? Esa lenda da serea e da estirpe dos Mariño foi unha familia importante en Galicia, e se supón que o orixen está na isla de Sálvora, na ría de Vilagarcía. Para que se dedicaba esa familia, para ser tan poderosa nesa época? O que se dedicaban, como te podes imaginar, é que en Mugardos a maior parte da población viveu sempre da pesca. Bueno, pois esta é a lenda desta famosa serea, que todo aquel que queira vela a día de hoxe sigue estando no peirao de Mugardos, pois nun escudo dali da casa da serea, que ten ese nome precisamente. Ben, pois acabamos de contarvos a lenda do meu pobo, que ademais pódese comprobar a día de hoxe que existe, co cual vos invitamos a participar no concurso O Meu Lar, contando as cousas que teñedes como anécdotas, como lendas ou como chistes, e, en fin, participar o máximo posible, e deseándovos a maior felicidade do mundo, e que visitedes, cando poidedes, o pobo de Mugardos. Moi ben, bueno, como di Genaro, animados a participar, que é algo moi bonito que está facendo a empresa por nós, que merece a pena que nos esforcemos en poñer algo da nosa parte, e podemos ir a Mugardos ali a visitar a Genaro, que está prejubilado, ten moito tempo libre, a ver se encontramos a serea esa da que anda presumindo.